Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos ca información nesta xornada de martes, día 26 do mes de maio, no que lles falaremos de temas da actualidade municipal, tanto na radio como na televisión, e se nos queren seguir por internet en rtvcerceda.com ou na nosa canle de YouTube, TV Cerceda. Pois hoxe falaremos de que este vindeiro xoves, pasado mañán, hai un pleno ordinario. Falaremos tamén de que vai abrir o reabrir o Parque Acuático de Xuño e a piscina climatizada de A Silva pois terá unha taxa. Falaremos dos campamentos de verán, do torneo de fútbol base que se celebra esta próxima fin de semana, das fogueiras do San Xoán, e volveremos a falar da festa social da Terceira D con máis reportaxe. Recordamos tamén que está aberto o plazo para anotarse o programa Bos Días Cole, sigue aberto o plazo para novas plazas nos cursiños de natación, falaremos do verán saudable, esa actividade que ten aberto plazo para este verán, e tamén de unhas axudas que dá a Consellería de Medio Rural para a adquisición de maquinaria agrícola. Tamén falaremos de doazón de sangue, porque a próxima semana, o luns, se pode doar sangue en Cerceda. Por último, o tempo para mañán, seguiremos con tempo seco, soleado e temperaturas altas. Como decíamos ao principio, este próximo xoves pasado mañán haberá un pleno ordinario, corresponde a pleno ordinario no Salón de Plenos da Casa do Concello. Será a partir das 9 da noite e poderán seguilo en directo pola radio e pola televisión de Cerceda e tamén na nosa canle de YouTube por internet. Os puntos de orden do día, de momento, os que sabemos que haberá unha bonificación do imposto de construcións de instalacións e obras de Sogama pola futura planta textil. Ese será un dos puntos, esa aprobación, e tamén da aprobación de un plan de vivenda municipal como outro punto, e como terceiro a taxa da piscina de A Silva. Decretos de alcaldía, e como pleno ordinario que hai, haberá mocións, rogos e preguntas. Un pleno para este próximo xoves pleno ordinario. Mais temas, xa queda pouco para que reabra o Parque Acuático de Cerceda. Será o 10 de xuño, un mércores, e decir que tamén relacionado con ese parque acuático e con as instalacións acuáticas de Cerceda, a piscina vai a ter unha taxa para esta próxima temporada. O goberno aplicará unha taxa de 2,5 euros por día de uso na piscina da Silva, que ata data era completamente gratuita, pero van a quedar exentos de pagar os empadroados no Concello de Cerceda, os que se lles entregará un carné de acceso específico gratuito. O resto das persoas que non sean empadroadas do Concello terán que pagar 2,5 euros por utilizar estas instalacións o día. E como decíamos, o Parque Acuático de Cerceda, o Aquapar, abre o mércores 10 de xuño. Un parque acuático que espera superar o ano pasado, que xa foi unha boa campaña con máis de 136.000 visitantes. Claro está que o tempo será fundamental. Mais temas, os campamentos de verán teñen aberto plazo. O Concello de Cerceda organiza 2 campamentos de verán, un na Silva e outro en Cerceda para nenos escolarizados ata 14 anos. O plazo vai a estar aberto ata o 16 do próximo mes de xuño e se van a ofertar varias quendas. En este caso, van a ser 5 quendas que van dende o 9 de xullo ata o 2 de setembro, en 5 quendas. O horario será de 9 da mañán a 2 da tarde, de luns a venres, a casos festivos, evidentemente. Existe a posibilidade de horario ampliado, aqueles que queiran de 8 da mañán a 3 da tarde, sempre cando haxa suficiente xente anotada, un mínimo de 10. O precio por quenda será de 50 euros ou de 70, dependendo do horario. Os irmáns na mesma quenda pagarían 30 euros. Van a realizar todo tipo de actividades, primando actividades con xogos ao aire libre, manualidades, visitas ao parque acuático, haberá actividade de cociña e terán merenda a media mañá.
En Cerceda vai a ser no Centro Cívico e na Polideportiva Municipal, mentras que na Silva será no local social e no Colexio Celso Emilio Ferreiro. Como decíamos, o plazo para inscribirse estará aberto ata o 16 de xuño e poden facelo no rexistro do Concello, presencialmente na planta baixa da Casa Consistorial ou pola sede electrónica. Esta próxima fin de semana terá lugar o 18º torneo de fútbol base Concello de Cerceda, que se vai a celebrar xa este venres 29, sábado 30 e domingo 31. Hoxe, este ano, un día máis. A 18ª edición do torneo de fútbol base serán nas categorías biberón, prebenxamín, benxamín, alevín, infantil e cadete. Colabora o Clube Atlético Cercedense, a Real Federación Galega de Fútbol e a Asociación Coruñesa de Epilepsia. O campeonato se disputará nos campos de fútbol do Roxo e reunirá a máis de 1000 xogadores que participarán entre 56 equipos pertencentes a 16 entidades de unha dúcia de concellos distintos. O torneo amplía este ano a súa duración a 3 días porque incorpora o venres como novedade un torneo, unha categoría, modalidade de categoría biberón. Fai 2 semanas tivo lugar a presentación deste torneo na que estiveron presentes o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, acompañado polo concelleiro de Deportes, Óscar Golán, e o director das escolas municipais, Alberto Pallas, e o presidente do Clube Atlético Cercedense, Gabriel Bello. Todos destacaron o traballo de coordinación para poder facer posible esta cita tan importante, sobre todo en cantidade de xente que van a mover. Máis de 4.000, 5.000 persoas esperan que pasen ao longo deses días polo Roxo. O obxectivo é impulsar este deporte base e fomentar os valores de compañerismo e de convivencia. Para elo tamén, a Asociación Coruñesa de Epilepsia vai a instalar un stand nas instalacións deportivas. Recordamos tamén que o Concello de Cerceda recibirá as comunicacións das cachelas do San Xoán. As cachelas do San Xoán que van a ser na noite do 23 para o 24 de xuño, martes, decir que a partir do vindeiro luns, día 1 de xuño, ábrese o plazo para facer as comunicacións para celebrar o San Xoán. Estas poderánse enviar por correo electrónico a dirección medio.natural@cerceda.es ou chamando por teléfono o teléfono do Concello 881 04 67 76. O plazo vai a rematar o 19 de xuño para poder comunicar as cachelas. O Concello únicamente recollerá solicitudes para a noite do San Xoán. Fora desa data deberán solicitar permisos de queima chamando o 012. Pero lembren que ata o luns día 1 non abre o plazo. Hoxe voltamos á festa social da terceira idade que reuniu a máis de 700 persoas pasado sábado e na que tivemos a oportunidade de estar ali e ver como a xente disfrutaba do xantar, da música, das sorpresas e da confraternidade. É unha homenaxe aos maiores que fai o Concello e no día de hoxe seguimos con máis reportaxe. Que lle parece esta festa dos maiores? Pues primeira vez que vengo acompañando a mi madre. Evidentemente, porque non tes a edad. No, todavía. Falta. Pero parece ben para xente que aínda non temos esa edad este tipo de homenaxe. Sí, me parece muy bien. Sí. Se xunte tanta xente, está. Exacto. Ven toda la gente que no venga a lo mejor en el año, los que no pueden salir. Sí. Comentando a Tonai que aquí mira xente que fai tempo que non veía. Sí, se animó. Bueno. Que tal? Gracias, señores. Como estamos? Estamos moi ben. Bueno, vexo que están falando moito comendo pouco. Pero imos a modiño, porque se comemos moito de frente, de repente, fartámonos de contado. Que tal estaba? Perdona, está buenísimo todo. Pero está todos os anos só. Sí. É unha festa maravillosa. Bueno, que lle parece? Porque que non é a primeira vez que ven, Vostedes xa viñeron máis veces. Sí, que viñemos máis veces. Que aproveitades para ver a xente que a mellor fai tempo que non. Que sí, moi ben, moi ben. Sí, é verdad que vese xente que non a ve ao largo do ano. Dentro de fai para un ano. Sí. É verdad, sí, é moi ben todo. Só que fai un pouco de calor. Bien. Sí, pero non vexo que está comendo. Sí, lo que pasa é que estamos esperando que traigan un pouco máis. Ah, vale, non dalle vergonza comer ese pouco. Claro. La vergüenza del gallego, ¿no? ¿Y a primeira vez que ven? No, ya es el tercer año. Ah, vale, pensé que uno tenía la edad, andaba ahí.
Él tiene la edad. Bueno, e que tal? Bien. Que lle parece esta idea de xuntar a tanta xente maior? A mí me parece genial. Yo creo que es una de las cosas mejores que hace, porque también se lo merecen. Hai que venga esta festa, vai a primeira vez. No, eu xa levo 3 anos vindo. Bueno, xustiño. Xustiño, sí. Tiña dá tanto como para... Por eso. Bueno, que tal está pasando? Moi ben. Xa os outros anos maravilla, este ano... Un pouco de calor. No, tal, aguantas ben, pero Pero sin beber moito viño, non vai a ser. hoxe conduce a muller, cando vas para casa leva ela o coche. Bueno, que tal estaba o pulpo? Moi ben, todo perfecto, o lacón perfecto, unha maravilla. No, che xunda. Moi ben. Ve a xente que fai tempo que non veía o... Aí, eso sí, hai xente que se queda en todo ano non se ve. Eu se vela. Comida non vexo co brazo cruzado. Porque estou esperando que me van traer o pulpo máis cocido. O sea, vostede ten enchufe. Sí, por eso yo espero que me den o pulpo máis cocido. Bueno, que tal está pasando? Moi ben. Bueno, tamén, supoño que tamén viría máis veces, ¿no? Sí, como el, sí, máis ou menos, sí. Que tal, que lle parece esta festa? Moi ben, sí. Que comentan todos que aquí aproveitan para ver a xente que facía tempo que non. Sí, é verdade, eso sí. Sí, pero xente que hai moito que non viches, claro. Sí. De comida... Ben, desta hora todo. Ainda falta moito. Pero... Dice que o pulpo estaba un pouco... No, está ben. O que pasa é que o señor necesita máis cocido. Pero está bueno. Que tal? Claro. Ben. Sí. Vostede xa non é a primeira vez que ven. No, é a primeira. É a primeira vez que ven? Sí. Xa fai 10 anos que podía vir, pero nunca me dixeron. Nunca lle truxeron ou non quiso vir? No, eu teño unha incapacidade, fun preguntar unha vez e dixeronme que non. En cambio, ahora dime que xa podía vir hai 10 anos. Bueno, perdeuse un montón de festas. Bueno. Que lle parece que este homenaxe a xente maior? Ben. Para que podan encontrarse, non? Tiña que haber máis que un ano. Que se pode con comida así de rica tamén. Está boa. Onde está a guerra está boa sempre. Bueno, estou con fame ainda, porque isto vai para rato, vai para tempo. Porque hasta a noite non se sabe nin quen comiu nin quen non comiu, porque comemos todos. Bueno, a botella ainda non vexo moi vacía. Non, porque ainda hai que darlle tempo. Sí. Hai que darlle tempo, sí. Que tal está pasando? Bueno, ben. Non é a primeira vez. Non. É isto que facedes ou que non faga, pois gústame, bueno, sentímonos a gusto aquí. Me alegro porque ademais é para homenaxear a xente xa maior. Home, sí. Hai moita xente maior demais, non? Mellor tiña que ser máis xove. Non hai xente maior demais, ou non, se son maiores é porque foron xóvenes algún día. Ben, pois continuamos co informativo para falarlles de o programa Bos Días Cole de conciliación. Poden inscribirse xa si queren a este programa Bos Días Cole, que consiste en que nenos e nenas podan ir aos colexos antes do horario lectivo, pois para conciliar ca vida familiar e laboral. Para o próximo curso escolar 2026-2027 teñen de plazo ata o 5 de vindeiro mes de xuño para solicitalo, tanto no colexo de Cerceda como no da Silva. O plazo, como decimos, rematará o venres 5 de xuño. Poden facer a reserva pola sede electrónica na páxina web municipal ou no rexistro da Casa do Concello na planta baixa. Tamén poden achegarse á terceira planta nas oficinas de servicios sociais ou por teléfono consultar calquera dúbida no 981 68 60 68. En canto aos cursiños de natación, nestes intres, ata que remate o mes, está aberto o plazo para novas plazas ou cambio de día e de hora para os cursiños de natación para a próxima temporada. Ata o 29 de maio teñen de plazo. Poden facelo ali mesmo na piscina climatizada e, se non, a partir xa do mes de xuño, hai que inscribirse e formalizar a plaza no rexistro da Casa do Concello presencialmente polas mañáns de 9 a 2 ou pola sede electrónica www.cerceda.org. Aí atoparán a sede electrónica.
e xa hai bastante xente anotada ao programa Verán Saudable. O Concello de Cerceda activou esta actividade Verán Saudable un ano máis. Unha actividade lúdica e deportiva para maiores de 18 anos e que terá lugar na zona verde do Parque Acuático, Xardín Botánico, Paseo Fluvial e incluso o propio Parque Acuático. Van a ser martes e xoves. Poden elexir 2 turnos, un de mañán de 11 a 12, outro de tarde de 8 a 9. O precio é de 13 euros o mes por persoa e de 9 euros para os maiores de 65 anos. Que actividades van a facer? Pois van a facer zumba, andainas, xogos tradicionais, aquallín, xinasia de mantemento, entre outras cousas. Van a comenzar o xoves 11 de xuño e van a rematar o 3 de setembro. O plazo de inscripción vai a estar aberto ata o día 29 deste mes de maio. Poden anotarse no rexistro do Concello ou pola sede electrónica. Se teñen algunha dúbida, poden chamar ao 981 68 60 68. Como xa decíamos onte, a Consellería do Medio Rural acaba de convocar unhas axudas para promover a adquisición de maquinaria eficiente e de agricultura de precisión para as explotacións galegas. A liña está dotada con 8,6 millóns de euros e a súa convocatoria se marca dentro do paquete de medidas impulsado polo Goberno galego para axudar os sectores que se están vindo máis afectados pola subida dos costes de produción derivada da guerra de Oriente Medio. Con esta iniciativa, a Consellería quere favorecer a modernización dos equipos e as explotacións gandeiras e fomentar en elas o uso de tecnoloxías que permitan unha utilización máis eficiente dos recursos naturais nos procesos productivos. A través destas subvencións van a facilitar a adquisición de maquinaria agrícola que optimice a xestión dos recursos, como é o caso do carro mezclador con análise MIR na ración, tamén o tractor con clasificación enerxética ou o robot, tamén toda relacionada coa xestión eficiente do estércol ou de purín e coa aplicación de fertilizantes e produtos fitosanitarios. En principio, estas axudas están destinadas aos titulares de explotacións, pero tamén a aquelas persoas que teñan unha axuda concedida de incorporación de xóvenes ao campo e conten con un plan empresarial que incluya actuacións ambientais poñendo foco no impulso do relevo xeracional no campo. O importe da subvención será como mínimo do 40% dos costes elexibles. Esta porcentaxe se poderá incrementar ata un 75% en función dos requisitos que cumpla a persoa solicitante, como pode ser o caso das inversións en explotacións agrícolas ecolóxicas ou en zonas con limitacións naturais ou incluso se trata de unha persoa xoven recentemente incorporada. Neste sentido, a inversión mínima elexible será de 12.500 euros, mentras que o importe máximo poderá chegar ata os 100.000 euros. Explican dende a Consellería que estas axudas se marcan dentro do Plan Estratégico da Política Agraria Común da PAC. Están cofinanciadas nun 60% por fondos europeos, un 12% pola Administración Central e un 28% pola Xunta de Galicia. En canto a doazón de sangue, se alguén quere doar sangue, que sepa que o vindeiro luns, día 1, o próximo luns, día 1, no campo da Feira de Cerceda estará o autocar blanco doados para que quera doar sangue pola tarde. Dende as 4 ata as 9 da noite, o luns que ven, día 1 de xuño, se pode doar sangue no campo da Feira de Cerceda. Nestes días está de novo estabilizando o tempo de xeito progresivo. Para a xornada de mañán mércores poderemos de novo ter ceus despexados, olleiros, con temperaturas altas, xa ausencia de precipitacións e os ventos seguirán sendo frouxos de compoñente variable. Pois co tempo rematamos o informativo na xornada de hoxe. Nada máis. Gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodiz e Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís, na redacción en que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.